Finalmente, o Goberno dá marcha atrás nas restricións para a hostalería e o ocio nocturno. Suprímeas logo de que a Xustiza as paralizara en Madrid. As medidas provocaran toda unha rebelión entre as comunidades que querían seguir levando as rendas da desescalada. Galicia incluso estudaba un recurso por invasión de competencias. Saúdos, boas tardes. O Ministerio dicía hai uns días que eran restricións de obrigado cumprimento. Agora, a nova oferta da ministra Carolina Darias busca o consenso e dalle liberdade ás comunidades para decidir sobre os bares e restaurantes nos seus territorios. Luís. Vía libre para que as comunidades autónomas decidan, como viñan facendo ata agora, sobre a ocupación e os horarios en bares e restaurantes. Só se pactarían limitacións pro ocio nocturno, pubs e discotecas poderían abrir como moito ata as 3 da mañá, segundo esta proposta. Nesta ocasión, sí, o Goberno está chamando un por un os conselleiros de Sanidade antes de pechar ningún documento. Di o Goberno que este cambio de criterio en menos dunha semana é pola evolución dos datos da pandemia. Estaremos uns minutos buscando as reaccións da hostelería galega. Dignos que respiran aliviados e que agardan seguir avanzando na desescalada que marquen os expertos do Comité Clínico Galego. De feito, se a situación segue mellorando, os hostaleiros confían en poder abrir en 2 semanas as barras dos bares e das cafeterías que levan pechadas dende hai meses. El objetivo era ir ampliando los horarios y ir bajando las restricciones. Y esas restricciones incluyen, por supuesto, las barras de los establecimientos de hostelería que hasta ahora no se pueden utilizar. E repasaremos tamén os datos da COVID. Cada vez hai menos infectados e os contaxios novos mantéñense por debaixo dos 100 diarios. A día de hoxe, Galicia será, tras Baleares e Valencia, a terceira comunidade do Estado que consiga o nivel de risco baixo por COVID. A incidencia leva máis de mes e medio baixando, Mónica. Sí, onte estábamos nos 52, hoxe un puntiño menos, nos 51 puntos de incidencia acumulada a 14 días. Isto significa que estamos só a un chisquiño de dar un paso moi importante, que é entrar nese nivel de risco baixo, que se sitúa nos 50 casos por 100.000 a 14 días. Isto foi posible grazas ao cumprimento das restriccións, pero sobre todo a vacinación. Neste momento en Galicia temos un 56% da poboación vacinada con polo menos unha dose. Es verdad que son números que a todos nos gusta ir superando porque son estos niveles que tenemos en la cabeza de que las cosas van mejorando, pero yo creo que lo importante más que el número es la tendencia, ¿no? La tendencia está siendo favorable, de un descenso progresivo y eso es lo importante. Os expertos alertan de que teñamos cuidado con pensar que xa non hai pandemia e poñen un exemplo. A xente está deixando de ir aos cribados cando os chaman. No último cribado feito en Vigo nin sequera chegou a asistir 1 de cada 10 convocados. A pesar da escasa participación, detectáronse 21 positivos, máis de 20 persoas que estaban contaxiadas e non o sabían e que podían transmitir así a enfermidade. Ahora me mandaron vir aquí e eu creo que este é conveniente para estar un tranquilo. Xa que non la fan, o normal sería acudir. E hoxe volvemos ver incidentes violentos provocados por mariscadores furtivos, esta vez a pedradas. Así se enfrontaban os gardas de Medio Ambiente de Cabo de Cruz, en Boiro. Unha agresión que chegaba despois de que os vixilantes prenderan outro furtivo na Allada, en plena praia. Nas imaxes aparece guindando o sacho ao mar. O home era reincidente. Os vixilantes xa tiñan grabado accións como esta coas súas cámaras de seguridade. Xa tendo o meu compañeiro o rastrillo xa decomisado, pois intenta quitarlo, polo que tuvemos que separalo varias veces, ata que ao final tuvemos que facer uso do spray de defensa para evitar a agresión deste señor. E chegou o día, máis de 13.000 estudantes de Galicia están en plena abao que a proba de acceso para a universidade. Esta mañá tocáronlles os exames de Historia de España e Lingua e Literatura castelás, nunha convocatoria cun protocolo sanitario moi similar ao do ano pasado. Iria. Así é, Sevi, porque o segundo ano que se celebra en pandemia e a anticipación precisa para a organización do exame fixo que os protocolos sexan moi semellantes aos da convocatoria do ano pasado. O que sempre se repite son os nervios previos e a incerteza de para que carreira lles vai chegar a nota que acaden nos exames que terán que superar entre os xe e os xoves. Gustaríame facer medicina, pero a verdade é que creo que non vou entrar porque a nota está moi alta, entón decidirei despois de ter a nota, cando estexa máis tranquila, xa tomarei a decisión de que quero facer. Al final es lo que te dicen todos de relájate, vas a ver que no es para tanto.
E seguro que esta historia lle sonará e é que cos cambios na tarifa eléctrica hai moita xente que optou por poñer a lavadora e outros aparellos pola noite. Pois ollo co ruido. En Vigo, por exemplo, a ordenanza municipal sanciona duramente as perturbacións sonoras nas horas da noite. É unha ordenanza bella, tanto que as multas aínda veñen en pesetas, pero que está vixente. Pongo la lavadora a partir de las 12 para orar, mientras me venga algún vecino, claro. Si molesta a alguien, pues dejaré de ponerla y la pondré a las 7 de la mañana. Se oye todo, entonces claro, yo no lo veo normal. Está claro que en la ciudad después de las 10 no deberías molestar. Esta mañá confirmáronse as sospeitas dos investigadores. A botella de oxígeno e unha funda nórdica que apareceron no lugar onde buscan as nenas de Tenerife pertencen ao pai das pequenas. Os obxectos localizounos este luns o buque oceanográfico Ángeles Alvariño, que rastrexa os fondos cun sonar e máis cun robot submarino. O Servizo de Criminalística da Garda Civil está os analizando. As nenas e o pai están desaparecidos dende o pasado 27 de abril. E se esta mañá intentaron facer compras ou consultas en internet, é posible que non o conseguisen. Debeuse a un fallo que provocou a caída das páxinas de todo o mundo. Os servidores deixaron de procesar as peticións de milleiros de webs e redes sociais. O problema parte da rede de distribución mundial de contidos Fastline. E dende hoxe podemos facer en Madrid un percorrido pola obra de Emilia Pardo Bazán. A Biblioteca Nacional acolle esta mostra que acaba de inaugurar a Raíña Leticia coa presenza do presidente galego. A mostra, Emilia Pardo Bazán, o reto da modernidade, inclúe unha selección de libros impresos, manuscritos, grabados e fotografías da escritora. No tempo, manda o anticiclón, aínda que hoxe toca estar pendentes das brétemas que poderían tocar nas próximas horas algún punto da costa galega. As temperaturas non cambian e o nordés sopra moderado no litoral.